¿Querría reservar una habitación para la noche del playoff? Xa, para o playoff. Vostede sí que está a playoff, aquí xa non hai nada, estamos a reventar. E non sabe que xa levamos toda a temporada avisando que imos chegar ao playoff. Toda a temporada xogando un fútbol espectacular, había algunha dúbida. Pero agora non se colle, claro, había que vir antes. Perdón. Nada, ¿no? Estive mirando a ver como ia a cousa, pero que estamos a reventar, macho. A quen se lle ocorre vir sen reservar antes? Non ves que estamos co playoff aquí, co Compostela vai ascender? Compostela! Compostela! No playoff, home! Levas unha cerveciña e valo celebrando, Alá! Que tal, como están? Non deixan de chegar peregrinos a Santiago e, como sempre, con historias ben interesantes. Conectamos con San Lázaro. Efectivamente, estou aquí interceptando a un dos peregrinos, como estamos a comentar, non deixan de chegar camiñantes a Santiago. Este vexou que é un peregrino bastante especial, porque ven así cunha indumentaria especial. Contame por que peregrinas ti? Pois eu estou peregrinando por un soño, porque eu quero ver aí o Compostela outra vez en segunda vez, temos aí o playoff, e veño con moita forza, unhas ganas, bueno, de feito levo as últimas 6 etapas fixenos agora pola mañá.